Miña casiña, meu lar, cantas onciñas de ouro me vais. Vin de Santiago a Padrón cun chover que era de arrolar, descalciña de pé e perna, sin comer nin almorzar. Polo camiño atopaba ricas cousas que mercar, e anque ganas tiña delas, non tiña para as pagar. Nos mesóns arrecendía a cousas de bon gustar, mais quen non teña diñeiro, sin elas ten que pasar. Fun chegando á miña casa, toda rendida de andar, non tiña nela frangulla co que poidera cear. O 17 de maio do ano 1863 publicouse unha das obras máis importantes da literatura galega, Cantares gallegos, de Rosalía de Castro. A vista se me barría, que era aquel moito aunar. Fun á porta dun veciño que tiña todo a fartar. Pedinlle unha pouca broa e non ma quixo emprestar. 17 de maio celebramos o Día das Letras Galegas en lembranza da obra de Rosalía de Castro. As bagullas me caían, que me fora a avergonzar. Volvinme á miña casiña alumada do luar. Rexistrei cada burato para ver de algo atopar. Atopei fariña munda, un puñiño a todo dar. Vino no fondo da artesa, púxenme adiós a lavar. Quixen acender o lume, non tiña pau que queimar. Aí, salides todos? Ahora sí. Vale. Funllo a pedir a unha vella, tampouco mo quixo dar, si non era un toxo verde para me facer rabiar. Volvín triste coma a noite, a chorar que te chorar, collín un feixe de palla, do meu leito o fun pillar. Rexistrei polo cortello mentres me puña a rezar e vin uns garabulliños e fieitos a Dios dar. Rosalía de Castro naceu o 23 de febreiro do ano 1837. Meu San Antón milagroso, xa tiven fogo no lar. Arrimei o pote ao lume con auga para quentar. Mentras escarabellaba na cinza, vin relumbrar un ichavo de fortuna, miña Virxe do Pilar. Correndiño, correndiño, o fun en sala a empregar. Mais contente que unhas pascuas volvín á porta a pechar. E na miña horta pequena unhas coles fun catar, con un pouco de unto vello que o ben soupen aforrar. E ca fariñiña munda xa tiña para cear. Fixen un caldo de grolla que me soupo que era mar. Fixen un bolo do pote que era cousa de envidiar. Despois que o tiven comido, volvín de novo a rezar, e despois que houben rezado puxen a roupa a secar, que non tiña fío en xoito, de haber tanto me mollar. Nantramentres me secaba, púxenme logo a cantar, para que me oíran en todo lugar. Meu lar, meu fogar, cantas onciñas de ouro me vals. Rosalía de Castro, Follas Novas.